O software libre representa unha forma de traballo, unha forma de facer tecnoloxía diferente, non? Que se fai en aberto e que permite que non sexen só os grandes monopolios, grandes digamos empresas as que controlen a tecnoloxía, sino que poda haber unha comunidade de colaboración onde pequenas empresas relativamente como a nós podemos chegar e ter un protagonismo, non? É dicir, todo o mundo coñece pois o Safari ou o Firefox ou o Google Chrome, non? Pois dentro deses proxectos hai un corazón que é software libre, que pode pois, modificar e actualizar pois, calquera empresa e nós temos un coñecemento bastante profundo deses proxectos que son utilizados por moitas empresas, non? En contextos pois, de móviles, tablets, dispositivos embebidos, coches e moitos dos nosos clientes pois, veñen dese tipo de uso, non? O tema da realidade virtual, non? Que está un pouco así de moda e está un pouco tamén intentando atopar os usos de verdade interesantes e nós tamén estamos a traballar curiosamente pois, nese tema, non? Onde hai un ano e medio, máis ou menos, tentando ver como levar o mundo do navegador web pois á realidade virtual, non? Como se pode pois, digamos, pasar a visualizar unha páxina web ou uns vídeos en internet a través deses dispositivos que van a ser a comezar a ser máis populares a partir de agora, non? Eu creo que aí hai un filón por explotar incluso para comunidades pois, como a galega, non? De crear traballo de calidade, non? Para poder facer cousas de innovación e ao mesmo tempo pois, que sexa sostible, non?